Tras a aprobación do proxecto de urbanización do futuro polígono de Ribeira e a súa publicación no Boletín Oficial da provincia, abrirase o prazo de exposición pública durante un mes, a partir da data en que se notifique a todos os interesados. Dar un paso máis en ese farragoso e largo proceso administrativo que leva ao cambio do que foi urbanísticamente esa zona e o que é o proxecto de urbanización do polígono, en este caso ca aprobación inicial do mismo, que conleva pois basicamente un mes de exposición pública e volver a enviar a aqueles organismos que nos fixeron algún tipo de pequena alegación pois o proxecto para que se pronuncie, non? En este caso, pois por mencionar tanto a patrimonio como a medio ambiente como o que é estradas da Diputación, non? Polo tanto, esperamos que nun plazo prudencial que poda rondar os 2-3 meses, pois este xa en disposición do que é a aprobación definitiva, ese é un momento que xa permitiría poder licitar a obra, non? O proxecto elaborado pola empresa Monsa Urbanismo SL consta de máis de 700 páxinas e recolle diversos aspectos para materializar a urbanización dos preto de 260.000 metros cadrados de terreo no entorno de Fontenla e Pedras Vermellas. Reserva máis de 156.000 para a chan industrial, 65.000 a espazos libres e 35.000 aos sistemas viarios, nos que figura tamén a creación de 456 prazas de aparcamento. Leva pois aproximadamente 165.000 metros que van a ser para as parcelas xa, en este caso, utilizables. O proxecto ronda os 300.000 metros todo o que é, hai esplanadas importantes de aparcamiento, que creo que está no entorno dos 400 vehículos tamén, e creo que o resto de cuestións xa que ten que levar, como a fibra, como as conexións, tanto de saneamiento como gas, todo eso, pois evidentemente o ten contemplado, non? O orzamento de licitación ascende a 12,5 millóns de euros e o prazo de execución é de 22 meses. Unhas cifras que o Concello agarda que se reduzan durante o proceso de licitación a partir das ofertas presentadas.